todos, acompáñame Mila Castro, a miña compañeira Mila Castro, concelleira de Santiago, que estes días está asumindo tamén todas as competencias de Gonzalo Muiños, e polo tanto está como concelleira de festas, e tamén como representante da Deputación da Coruña, porque esta institución forma parte dende hai moitos anos na organización e a través do financiamento deste festival que imos presentar agora, que é feito a man. Está Suso Pais, que é o presidente xa por moitísimos anos, non sei cantas décadas levas como presidente da Asociación Cultural Cidade Bella de Compostela, un hosteleiro importante da nosa cidade histórica, e está Angie Porto, tamén hostaleira de un local emblemático da nosa cidade histórica, que é a directora artística do festival Feito a Man, que hoxe cumpre a súa maioría de idade. Hoxe somos 18 anos máis vellos, porque hai 18 anos, no ano 2003, pois presentábamos nós os tres esta primeira edición dun festival que nacía pois ca vontade de crecer, daquela era cativo, se foi afianzando cos anos e permitiu que todos estes anos o casco histórico de Santiago se convirtira nun gran escenario no que a protagonista é a música. Son agora os tempos que estamos vivindo uns tempos difíciles de pandemia, pero hai que decilo, tanto este festival como o resto das actividades, acabamos de rematar as festas do Apóstolo e todo saiu moi ben, eu creo con moitísimo éxito. Pois todo o que organizamos ou as actividades coas que colaboramos pois cumpren todas esas medidas sanitarias e de seguridade anti-Covid pois polas circunstancias que estamos vivindo. O ano pasado tivemos un feito a man nun espazo único que funcionou moi ben, por certo, na traseira do cementerio do Rosario en Bonaval. Durante eses días a verdade é que funcionou moi ben e pois nesta cambiamos de formato porque os tempos tamén foron mudando, aínda que todo hai tantos retos e tantas cousas e tantas incertezas que se fai moi difícil, pero este ano sí que se deu un paso para que entre 11 e o 19 de agosto pois se fagan en pois máis dunha dúcia de espectáculos programados en diferentes espazos da cidade histórica. Hai uns días presentamos aquí o Festival C, que arrancou onte no Teatro Principal, e este Festival Feito a Man vai a convivir con todas esas actividades que se están programando, tanto dende o Concello como outras colectivos e institucións públicas en Compostela. Feito a Man condensa distintos estilos musicais, con artes performativas, improvisación, creatividade, unha proposta na que tanto o artista como o espectador e a contorna comparten ese protagonismo. Unha proposta que aposta pola cultura artística, pola diversidade, pola creación e que plataforma de novos talentos musicais. É unha proposta que pon en valor o noso patrimonio material, que é a cidade histórica, e con ese outro patrimonio inmaterial, esas voces e esas músicas que nos trae o Feito a Man. Eu quería darlle as gracias, o meu recoñecemento á Asociación Cultural Cidade Bella pola organización ininterrumpida deste festival, así como a todas as entidades colaboradoras, e por suposto a Deputación da Coruña, que sempre colabora e é parceira nos proxectos máis valiosos que temos en Santiago. Dende logo, Feito a Man contribúe dunha forma incontestable á dinamización cultural de Santiago e, ademais, dalle unha proxección exterior importante. Eu, como sempre, querería convidar a cidadanía de Compostela e aos nosos visitantes a gozar deste gran espectáculo musical que nos describirán máis polo miúdo despois Angie e Suso. Sen máis, pasolle a palabra a
Milagros Castro. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas, Mercedes, pola túa presentación. Benvidos tamén a Angie e a Suso e parabéns por este feito a man que, como decía Mercedes, pois está na súa 18ª edición. Para min hoxe é unha satisfacción representar neste momento a Deputación da Coruña na presentación deste festival, un festival que, como xa decimos, despois de 18 anos é un festival consolidado e que é tan importante para a nosa cidade. Estamos tamén, como decía a miña compañeira Mercedes, vivimos durante hai meses unha situación excepcional. Por fin parece que estamos saindo desta pandemia neste ano que, como xa digo, excepcional e que para nós, ademais, temos que decir que é un ano santo que se verá incrementado polo ano 2022, que tamén celebraremos o ano como ano santo. Todos sabemos como foi esta pandemia, todos sabemos como foi a COVID, afectou moi negativamente a moitísimos sectores económicos importantes para a nosa cidade. Estou pensando na restauración, estou pensando na hostelería, estou pensando no comercio, estou pensando na xente que está a vivir nunhas circunstancias xa cotidianamente peores que as que temos algúns. E, como non, afectou en grave medida o sector cultural. Desde a Deputación somos conscientes desta situación, por iso, para a Deputación da Coruña, apoiar festivais como este feito a man non significa máis que apostar pola difusión e a creación cultural e, como non, tamén pola creación de emprego e a riqueza no sector. Este ano, a área de cultura da Deputación da Coruña destina 1 millón de euros aos festivais organizados por concellos e entidades da provincia. Son 56 os eventos culturais, audiovisuais, musicais e tamén de artes escénicas que este ano van recibir financiamento desde a área de cultura da Deputación. Reforza a súa posición como primeira institución no apoio económico a estes festivais. Pensamos que, como xa o transmitiu algunha vez o deputado Xurxo Couto cando presentou estas axudas, que os festivais poden ser un motor, poden ser ese motor de recuperación da cultura ao vivo tan afectada por esta crise da que vimos falando dende hai tantos meses. Festivais como Cine Europa ou Cortocircuito, Cinema Miúdo ou Mares do Fin do Mundo de Outes son unha mostra da riqueza cultural da nosa provincia e a eles, como non, únese este feito a man cunha xenda de concertos diarios que, como decía a miña compañeira, agora nos desgranarán máis polo miúdo, e é pois a mellor proposta que temos no mes de agosto para escoitar esa música ao vivo que tanto nos gusta e que, dende logo, dende aquí, convido a que participen todas as veciñas, os veciños e, como non, a xente que nos visita na nosa cidade. Parabéns e, bueno, que todo salea como estes anos anteriores, que sempre é un éxito. Gracias. Presidente, Suso, vais. Bo día a todas e a todos. Grazas ao Concello, grazas á Diputación, porque unha vez máis están a noso lado traballando pola cultura. Como ben dixo Mercedes, este ano cumplimos a maioría de idade. Facemos 18 anos, pero facemos 18 anos co Festival Feito a Man. A Asociación Cultural Cidade Bella vai a facer este ano 35 da súa fundación. Si vedes nos folletos e nos cartéis, debaixo de Feito a Man di a arte é o noso faro. Todos os galegos sabemos o que son e o que significan os faros, non? Son unha referencia para os mariñeiros. Pois nós, fai 35 anos, decidimos ser tamén unha referencia para valorar a cultura. Un grupo de hosteleiros, un grupo de taberneiros, pensamos que tiñamos que facer algo máis. Como dicía un compañeiro, me acordo, non podemos ser solamente abrevaderos onde vender alcohol. Tiñamos que facer algo máis, destinar parte dos nosos beneficios á cultura, non? Entón, é o que fixemos desde fai 35 anos con outro tipo de festivais, antes que o Feito a Man,
E a verdade é que sempre tivemos apoio do Concello. A verdade é que o Concello, pois, sempre temos os nosos... nos queremos máis, eles nos dan un pouco menos, pero ao final sempre vamos tirando, porque, e sobre todo, tendo a Mercedes como Concelleira de Cultura, que é unha muller, aparte de culta, moi preparada nos temas de cultura, pois é fácil falar con ela e fácil apretarlle. Aproveito a ocasión tamén para apretarlle no bo sentido, para ver se nos dá algo. Aproveito a ocasión para, bueno, para dicirlle que efectivamente o ano pasado o Feitomán fixémolo en Bonaval porque co tema do COVID era imposible sacalo de ali. Movémolo este ano ás prazas, é máis reducido que outros anos, pero a idea é que podamos seguir facendo os locais da Cidade Vella pequenas actuacións, pequenos formatos nas terrazas dos locais de Compostela, xa que dentro, evidentemente, é imposible polas limitacións e por, bueno, de momento vamos a pensar que hai que facer algo nas terrazas e agora aproveito para dicirte que empeces a pensalo porque empezaremos a chamarte a continuación. Temos esta mañá unha xuntanza precisamente con a nova directiva de hostelería. Falamos tamén dese tema, sí. E sin máis, eu creo que debe Angie darnos o enfoque técnico e artístico do que é o Festival Feitomán. Moitas gracias, Suso. Gracias, Mila, gracias, Mercedes. De entrada, manifestar o agradecemento, non? O apoio da Diputación, do Concello, tamén da cervexa oficial do Feitomán, que é Estrella de Galicia, como sempre, e a outros patrocinadores pequenos que temos aí. E dicir que, efectivamente, que pese a que o proxecto non é o que ten que ser, porque debería ser un festival como viña sendo, con esa progresión tan interesante que estaba aportando pois contidos moi interesantes, a verdade, os últimos anos a cidade, como Mercedes sabe ben e tal. E, bueno, neste momento está mermado e que casi poderíamos dicir que o 20 máis o 21 xuntos sería máis ou menos un certo Feitomán, non? Pero, bueno, a confianza no proxecto, sabendo que se vai a recuperar, que isto vai a cambiar, porque todo cambia, que saibades. Entón, pois, bueno, pois esperamos que o ano que ven pois casi podamos facer un Feitomán como sempre, incluso con máis alegría, non? E que se cumplan as expectativas para todos, non? E que ese apoio pois siga estando aí. Quería facer referencia a un par de cousiñas do cartaz. O primeiro que xa dixo tamén Suso de o faro, a arte é o noso faro. Para nós é tamén un guiño á cultura neste momento, porque que está pasando un momento moi difícil e creo que os artistas e a arte en xeral necesita, como nunca, do noso apoio. Nós temos claro que a vida sin arte e sin cultura non é vida, e iso Cidade Vella o reivindicou sempre co seu lema Compostela, territorio musical, e sabemos que iso enriquece e fai mellores as nosas vidas, o día a día, a vida dos veciños e a vida dos artistas e dos locais. Entón, iso para nós sempre foi o noso faro e sigue sendo, e sabemos que nos leva a un porto seguro, a un porto fermoso, sempre. Sabemos que ese é o camiño para nós e para a cidade tamén, iso tamén o sabemos. No cartaz hai tamén unha referencia a unha adicatoria especial que fai este festival este ano, que se adica esta edición a un veciño de Compostela, que é Pablo Álvarez Fariña, que é un veciño de San Lourenzo, veciño de Mercedes, non? Que, desgraciadamente, finou hai unhos meses dunha maneira totalmente desgraciada e que, bueno, el era parte do Feitomán, da familia Feitomán. El veu coa súa carpiña de arepas e de choripán durante moitos anos ao Feitomán a distintos espazos e nos acompañou. Era unha persoa excepcional e unha persoa super generosa e realmente creemos que merece esta dedicatoria. E, bueno, vai por ti, Pablo. E esas cousas son importantes, non telas en conta na cidade, non?
Xa, así pasando a estrutura, eu creo que Mercedes o dixo moi ben, pouco máis podo dicir eu. Efectivamente, a estrutura do festival este ano parece que estamos facendo unha cousa que son as terrazas, precisamente porque tenemos a necesidade de animar os espacios, de animar a xente, de animar os artistas, entón, por eso nos decantamos hacia as terrazas, e, sen embargo, o ano pasado, coa dificultade xa tan tremenda, fixemos, digamos, unha parte que podería ser e simbolizar todos esos espazos grandes, esas prazas, a Quintana, Bonaval, que normalmente tamén é parte do feito a man, non? Este ano prácticamente todos os espectáculos son musicais, excepto un par de performances de teatro que farán 3 mulleres teatro antes de un par de concertos, e estará en 13 terrazas, en 13 prazas de Compostela, e os contidos creo que son 15 en total, e os contidos son, como dixo Mercedes, completamente variados, como a sempre, que é unha característica do festival, con jazz, funky, blues, folk, etc., pasando por diferentes xéneros. E, por exemplo, un tema importante que é como se vai a encher o aforo desos espazos, porque van a estar delimitados, pois é que haberá entradas con un custo totalmente simbólico en cada un dos locais nos que hai o concerto 4 días antes da actuación, porque iso é importante desde o punto de vista práctico para conseguir, por un lado, ter os nomes das persoas por unha cuestión de seguridade, e tamén para que logo non haxa aglomeraciones ou non asistencia aos concertos en cada un dos eventos. En concreto, eu creo que así a nivel de estrutura, máis ou menos é esa. E, bueno, me gustaría sinalar simplemente que temos contidos, como sempre no feito a man, de altura, de moita calidade, porque nesta terra nosa hai unha calidade musical excepcional e verdadeiramente son todos grupos de proximidade, pero todos con unha gran calidade. Hai algúns deles que presentan traballos novos, por exemplo, Mauricio Caruso Trío, Trilitrate, Loiros, Xan Campos Trío. Hai novos grupos que non son tan coñecidos como Batosai, como Cumo. E logo hai bandas con certo recorrido moi importante xa en cada un dos xéneros, como Biribirloque, Barbitúricos, Filo, Cool Flanders, Brúa, Celtia Eirevire e Martín Saneiros Band. Bueno, non é todo o que nos gustaría facer, pero co que creemos que vamos a dar polo menos unha boa paliña, como din no Brasil, de música para que a xente deguste e pase esas xornadas que a nós nos gusta celebrar no feito a man, que é esa forma maravillosa de celebrar unha noite de verán tomándose unha consumición nunha terraza, si pode ser con boa temperatura, deleitándose con unha actuación musical e con boa nivel, non? Iso é esencialmente o que é feito a man e que esperamos que siga cumplindo os desexos de todo o mundo nesta nova edición. Non sei se me olvida algo, se hai algunha pregunta. Hai unha cousa moi importante, é que todos estes emprazamentos que aparecen no mapa están ordenados para garantizar claramente as distancias precisas e os aforos que están neste momento autorizados por as autoridades sanitarias. O sea, porque o que se trata é de seguir garantizando espazos seguros na nosa cidade, no noso espazo público, e, por lo tanto, vai haber un control moi riguroso de todas as persoas que disfruten estes días, estes 9 días destas actividades, non? Algúna pregunta? Sara chegou tarde. Tendrá moitas. É certo que nos grandes espazos como a Quintana,
se viviron momentos evidentemente memorables, pero non é menos certo tamén que as mellores experiencias do feito a man foron sempre entre as niñas pequenas. Sí, non? bueno, recordamos moi ben o feito a man do 19, o último normal. Foi bastante espectacular, atómico, o sea, e aparte unha cantidad de xente, tanto da casa, de xente de Compostela como xente que estaba visitando nese momento, que se incorporou a toda esta oferta fantástica daquela edición. Bastante memorable, creo que foi das máis importantes que... Hombre, eu creo que o formato feito a man, creo que casi che diría que o montou Cidade Bella e que logo lle copiou absolutamente todo o mundo alrededor, porque é un formato excepcional para o verán, non? Sabes? E entón, esas pequenas actuacións, esos pequenos contidos nun marco tan bonito como é a Zona Bella, con esa proximidade, esa calidez, eso é fantástico, claro. É unha experiencia moi bonita. Pois, se non hai ninguna pregunta... Pois convidamos a toda a cidadanía para que se anime, eso está claro. E para que, xunto co Festival C, creo que polo menos vai haber moitos momentos de placer e de alegría na cidade ao longo de que tanta falta fai. E xa me están dicindo no meu barrio que vos dei as gracias por esa homenaxe a Pablo. Sí, hai cousas que sabemos que son de corazón e hai que estar sempre aí, porque é parte da cidade. Bueno, claro, NARF xa foi a celebración da súa vida e obra, porque NARF era feito a man, sabes? E iso foi moi forte, non? Pero isto que aconteceu con Pablo é realmente pois unha tristeza moi grande e nos toca a todos, porque ele era unha persoa moi coñecida para todos nós. E unha gran persoa. Que fixo un grandísimo traballo, por certo, en toda a pandemia. Eso non o sabía eu. Solidariedade ca veciñanza e ca xente máis vulnerable de toda a zona de San Lourenzo, do Carmen de Abaixo, da zona de Galeras. É unha persoa moi querida porque era excepcional o tío. Bueno, pois moitísimas gracias.